presentación da estrea dunha das obras máis importantes da literatura galega e de don Vicente Risco, na de Mourense, o 1 de outubro de 1884, escritor, político e ensaísta español de ideoloxía galeguista, membro da Xeración Nós e unha das figuras máis importantes da historia da literatura galega. Para o Teatro Principal de Ourense é unha honra contar coa estrea de O Porco de Pé, baixo a dirección de Kiko Cadaval e a intervención de Patricia, Víctor e Evaristo como actores da compañía de teatro Excéntricas. Agradecer a Agadir, representada por Jacobo Sutil, e agradecer a Deputación Provincial de Ourense, representada por César Fernández, o seu apoio económico, imprescindible para que o Teatro Principal de Ourense poida manter abertas as súas portas e manter unha programación estable de calidade, de referencia non só en Galicia, sino tamén ao longo do Estado.